Tras moitos anos sin da escola, decidimos facer unha viaxe ao pasado para ver como os nosos avós traballaban na súa infancia. Por iso, hoxe estamos en C para entrevistar un bello alumno do IES Fernando Blanco. O seu nome é Ramón Camaño Lourido, ten 78 anos e, inda que xa son moitos, aceptou a nosa oferta de realizarlle algunhas preguntas sobre a súa escola. A miña trayectoria escolar data de moitos anos atrás, porque xa son moi maior. Entonces, en aquel tiempo, había a primeira enseñanza, ou enseñanza primaria, como lle chaman agora, e máis despois estaba o bachillerado. A primeira enseñanza empezaba aos 6 anos e terminaba aos 14. E depois o que quixera estudiar ou pudera estudiar a segunda enseñanza, que era o bachillerato, xa dependía dos pais, das posibilidades e todo eso, non? Eu empecé a escola primaria aos 6 anos e terminei aos 10, porque naquele entonces o maestro da escola aconsellou a meu pai que podía facer o bachiller elemental, que eran de 4 anos, aquí en C. Entonces sempre era unha cousa máis para poder estudiar algo máis, non? Os primeiros 4 anos de bachiller os fixen no colexio Fernando Blanco de C. Nestes anos nós estamos situados na parroquia onde eu son, de Ameixenda, dentro do Ayuntamento de C. Está a 5 km aproximadamente de C, do colexio. Tiñamos, como daquela non había transporte escolar, nada, nin transporte público que coincidira nos horarios, nós tiñamos que ir andando. Vamos andando hasta C, e viñamos a comer a casa, e se tiñamos que volver porque había clases por a tarde, volvíamos a ir andando e viñamos camiñando outra vez. Despois, para terminar o bachiller, tuve unha ocasión de ir a un colexio chamado San Isidoro de Madrid, que era o colexio para huérfanos de periodistas, que eles viñan a veranear no verano aquí a un castillo que hai na Meixenda. Entonces fun e terminei aí quinto, sexto e sétimo. Despois de facer sétimo, había o examen de estado, que chamaban, para poder acceder a unha carreira universitaria. Eu recordo de algún compañeiro, despois desto, facer as carreiras, porque todos os demais fixeron as carreiras correspondientes, entre eles fixeron abogados, médicos, había ingenieros, e tamén despois había peritos industriales, había maestros, magisterio que estudiaban, e máis ATS, que son os practicantes daquela. Todos eles, do que eu teño conocimientos, porque despois a relación era con poucos alumnos, porque nin todos chegamos a seguir unha relación ao largo dos anos. Entereime de que todos se situaron bastante ben e defenderonse ben na vida. Tamén eran tiempos difíciles, pero ao mesmo tempo de oportunidades que podían situar e colocarse unha vez terminada a carreira. Eu, tanto é así, que despois de terminar o bachiller, ou de cumprir o servicio militar, podía, para estudiar aquí non había posibilidades, había que ir a unha ciudad como era Santiago, ou se non en Madrid, supoñamos. Entonces tiñas que buscar unha colocación, todo eso. Encontrei aquí, xa na zona esta onde eu son, coloqueime de contable e administración nunha empresa, que despois pasei a outra pasados uns anos,
e bueno, fume defendendo máis ou menos ben dentro do que había, non? Se a escola era mixta ou non, daquela non había escolas mixtas, senón que eran as mulleres nunha escola e os homens noutra, estaban separados, non? Entonces dentro da escola dos homens onde estábamos os rapaces, os profesores, había algún que si dice a actitud deles con respecto aos alumnos había algún que era exigente. Entonces se algún alumno non se portaba como era debido ou non estudiaba bastante, pois tiña os seus castigos un pouquiño, quizá non serían soportables, pero daquela pois sí, que se poñían as mans, os dedos das mans para arriba e dabanche con a regla, por exemplo, aí uns pavos, ou poñerche de rodillas cos brazos en cruz e soportar aí o peso duns libros ou algo así que che puseran nas mans durante un tempo, non? Eso era con algún, poucos casos destos pero vin algún, non había moitos de todas as formas. Excursións daquela como fan hoxe de ir a conocer sitios e todo eso non había, porque tampouco había medios, posibilidades, non? Para poder facelo, e por tanto é comprensible que non houbera. O plan de estudios que eu tuve para estudios de secundaria é o plan de 1938. Con este plan era onde o bachiller era de 7 anos e máis había o examen de estado. Precisamente comigo terminou o plan 38 e empezou o novo plan que fixeron que era o preuniversitario, creo que lle chamaban, donde despois facían, non sei se 5 ou 6 anos de bachiller e depois un ou 2 de preuniversitario para despois acceder á universidade. A lingua da nosa lingua galega non se estudiaba. Nós falábamos o galego entre nós, pero se conocelo gramaticalmente para poder escribilo correctamente, todo eso non o sabíamos, porque tampouco estudiamos. Como era o día da escola, pois íbase de luns a viernes por a mañán, viñas a mediodía na escola primaria, era no lugar mismo onde vivimos, na parroquia, entonces viñamos comer a casa e íbamos por a tarde, non? Sin ningún problema. En cuanto ao instituto, estaba a 5 km, pois tiñamos que ir andando e vir andando para a casa, porque non había outro transporte, esos 5 km. Facíamoslo, nós daquela non lle dábamos importancia porque era o que había, entón se queríamos facer algo tiñamos que sacrificarnos. Rituales que houbera así naquel momento na enseñanza, recordo na escola primaria, un profesor, non estuvo moito tempo, que estuvo, non chegou a un ano, me parece, por aí estaría. Aquel sí, tiña a costumbre de entrar a salir da escola, pois cantar o Cara ao Sol, que era o que había da época de Franco. E rezar nun colexio, non sei se houve alguna profesora que a empezar si ao mellor rezaba, pero eso eu recordo moi pouco, señal de que non debiu de haber moito deso. Despois da escola, ou salir do colexio, viñamos para a casa, facíamos os deberes, eso era primordial, neso dedicábamos, porque os nosos pais tamén nos exigían que aprendéramos o que nos enseñaban e que sacáramos proveito deso, non? Por lo tanto, había un respeto, moito respeto aos maiores, había respeto aos profesores. Nese aspecto, quizá hoxe hai unha libertad que
se pasan un pouquinho mesmo os alumnos a ser maiores, se creen superiores a calquera. Nós daquela, aunque eran maiores, respetábase moito o profesor. Era un señor que nos estaba formando e, por lo tanto, esa formación había que agradecela correspondendo e estudiando. Eso era ser responsables, non? E despois de facer deberes e todo eso, como calquer chaval de pequenos, pois o que facíamos era xogar o fútbol, íamos unha pelota, que non había balóns, pero pelotas sí, e entonces xogábamos ao fútbol, a mil xogos que había, que non había como agora tan sofisticados, nin había tampouco campos donde poder ejercelo. Nós facíamos na carretera, nunha acera, en calquer sitio que houbera algo de espacio, ali nos preparábamos para facer os diferentes xogos que había. E, bueno, con eso divertíamonos, pasábamoslo ben, e tiñamos un bo recordo daqueles tiempos, non? Eran tiempos difíciles, de grandes necesidades, pero, sin embargo, se levaba con optimismo, non sei, parece que íbamos con ilusión, tiñamos ilusión ao que facíamos. É así, tamén éramos aquí na zona nosa, que temos o mar ao lado, pois de pequenos éramos moi aficionados os rapaces a ir de pesca, coller unha caña e ir para a ribeira e pescar. Había moito pescado, collías de todo e distraíamos, o sea que colaborábamos hasta na casa para a comida. Non pasábamos a fame, que ao mellor noutros sitios hubo máis, pero debido a que tiñamos os medios para nós poder defendernos. E así pasamos os nosos anos. Depois en Madrid xa ali estaba eu tamén, para facer os estudios en Madrid fixenos traballando, que non tiña que traballar ali no colegio, na consejería, e ao mesmo tempo aproveitar para estudiar. Foi difícil para min, e ademais non era crítica, que xa fomos 15 anos, entonces xa estás pasando unha etapa na xuventud adolescente que é difícil, pero bueno, fomos levando, ao final saquei nos cursos, fomos depois a facer o servicio militar, cumplín as obligacións que daquela eran obligatorias, e nada, despois xa non tuve unha ocasión de seguir estudiando, porque un director do colexio de Madrid que se estaba moi interesado en min tuve a mala suerte de enfermar e morrer precisamente cando eu cumplín o servicio militar, morriu ao mes. Entonces xa non me pudo axudar, que a idea dele era que eu quedara en Madrid despois e que estudiara máis. Esa é toda a miña vida, estudios e despois o futuro, digamos así.